Bos días a todos. Fai agora 48 horas, está en Galicia Manuel Vázquez, dixo e quedo a súa disposición por si teño... Señor Ridao, parece que Esquerra Republicana de Cataluña segue un pouco na liña. Porque o PSOE galego xa non é que se negue a axudar, e que sistemáticamente afánase en entorpecer. E cando un dirixente político comparece ante os medios despois dun encontro ao máis alto nivel co presidente da Xunta para decir que ningún inversor quere entrar na Caixa e que só o goberno podería meter diñeiro nela para nacionalizala, o que está tratando de facer en términos moi simples, é vender un piso dicindo que ten goteiras, cando non é certo. Ou, como dirían no meu pobo, falando así da vaquiña, quen xa vai a comprar, cando ademais non é certo. Nós non queremos ser un anaco de Bankia, non queremos complementar o conglomerado das caixas vascas, nin tampouco das catalás. Queremos ser a Caixa galega. E nesa batalla, por desgracia, non podemos contar, como se ve, co principal partido da oposición. Temos unha gran Caixa, e hai espacio para que siga operando en Galicia e en España. Hai xa un plan de capitalización positivo e que basa o seu futuro tanto na cantación de fondos públicos, os menos, como de fondos privados, os máis. Hai partido e podemos manter unha Caixa vinculada a Galicia e traballaremos para que así sexa. Que máis quixeran Vázquez, Zapatero ou Blanco que ver como a Xunta se rinde e coloca os intereses financeiros de Galicia no felpudo de Ferraz. Pero iso non ocurriu e iso non vai ocurrir.